Bueno, convocamos esta rolda de prensa para facer unha leitura do proceso final de constitución dunha nova organización do novo proxecto común para o próximo 14 de xullo. Desde Causa Galiza chamamos a participar activamente a toda a nosa militancia, a todos os nosos simpatizantes, a toda a nosa base social neste proceso constituinte que se está dando nas comarcas e fundamentalmente participar o próximo día 14 de xullo nesa Asamblea Nacional Constituinte. E chamamos a nosa militancia, a nosos simpatizantes, a nosa base social a participar activamente neste proceso porque o proceso, a organización que xurde o día 14 sitúase de partida en posicións claramente soberanistas, formula como objetivo estratégico un escenario de exercicio do dereito de autodeterminación encaminhado cara a independencia, encaminhado cara a creación dun Estado propio. Nos isto consideramos que son bases moi importantes, fundamentais, para sermos capaces colectivamente de abrir ese novo ciclo político. Celebramos tamén que tras anos onde a esquerda independentista e soberanista que traballaba e estaba articulada e organizada a marxe do BNG, que viña facendo leituras a respecto da imposibilidade de avanzar na soberanía, da imposibilidade de avanzar cara ao exercicio de autodeterminación dentro do marco autonómico, celebramos que a Asamblea Nacionalista do próximo día 14 de xullo parte de posicións claramente superadoras do actual marco xurídico político. Consideramos que é de celebrar que cada vez máis sectores do nacionalismo galego están asumindo a vía soberanista como única vía posible para facer efectiva a defensa dos intereses da maioría social galega ante o grave contexto de crise política. Partimos que aquí se abren novos tempos de esperanza, novos tempos donde a política soberanista, a necesidade de creación dun Estado galego, dunha República Galega, mostran visos esperanzadores. Temos que formar un movimento claro de defensa de autodeterminación, de desenvolvemento e socialización, dun proxecto de esquerdas rupturista co actual marco, e iso só se dará que a incorporación plena de todas as redes sociales do independentismo cara ao traballo neste novo movimento nestas asambleas. O desenvolvemento está en nós, a esperanza de que este proxecto se concrete. Dende Causa Galiza facemos un chamamento a todas as forzas soberanistas e independentistas da Galiza a que se integren no novo proxecto común, que fagan todo o posible por traballar en todas as comarcas ca finalidade de agruparnos e traballar todos no proxecto. Que estamos creando un novo proxecto que todo o mundo ten esa certeza de que vamos a sacar algo para diante en este país que temos e que temos que loitar por él. Convocamos a toda a xente que ten ilusión na política deste país que se achegue aos centros sociais onde se celebran as asambleas locais e comarcais, que se posicione, que dé a súa opinión e as súas ideas que pensa que pode participar e que poida apoiar o que queira, que ten un pensamento por crear en algo en este país, que dé a súa idea, que dé a súa apoio e que participen en isto. Por iso convocamos a todos eles a que participen en estas asambleas. Tamén queremos convocar a todos. O comezo deste proceso era fundamental que o novo movimento político que xurde de todo este proceso se situara tanto ideolóxicamente como organizativamente fora un proxecto superador da estrategia e do modelo organizativo do Bloque Nacionalista Galego. Creemos que os documentos base que van ás comarcas a debate claramente son superadores da bella estrategia autonomista do BNG. Formulan, sin ningún tipo de ambigüedades,
como obxectivo político a independencia deste país, formulan sin ningún tipo de ambigüedades a necesidade de exercer autodeterminación e tamén formula sin ningún tipo de ambigüedades traballar para crear unha nova cultura política, un novo modelo organizativo que traballe no día a día neste país para conquistar ese marco de soberanía, ese Estado propio. Por lo tanto, non podemos facer outra cousa que celebrar que cada vez máis sectores, e fundamentalmente os sectores que se incorporan a este proceso asambleario que chegarán o próximo día 14 de xullo, celebramos que estes sectores asuman a vía soberanista como única vía superadora para resolver os problemas nacionais, os problemas sociais. Pasado. Hai que ir avante, temos que incorporarnos todos e todas as distintas asambleas. No plenario tomamos, que houve anteriormente, tomouse unhas decisións, fíxoselle unha proposta á propia asamblea. Nos textos borradores están incorporadas todas as nosas demandas, as 5 demandas principais que pedimos. Queda perfilar, potenciar eses textos e desenvolvelos con toda a axuda das redes sociales que traballan con todas e todas nós e cos novos sectores que se incorporan a esta alianza común que temos. É importante, dito como se dixo antes, romper os tabúes que tiña o nacionalismo minoritario até o momento. Temos que avanzar cara a consolidación do propio Estado que represente a soberanía nacional galega, aquel obxectivo común que aparece nos borradores, a independencia da... Bueno, en primeiro lugar, Causa Galiza incorpórase a este proceso en febreiro. Desde o minuto cero, a militancia de Causa Galiza, os simpatizantes, a estrutura de Causa Galiza, estivo presente, estivo alimentando este proceso, estivo alimentando, estivo no seo deste proceso. A decisión, o motivo fundamental polo que tomamos a decisión de participar era que estábamos interesados en que neste país se pudera dar lugar á creación dunha nova frente política, unha frente plural, unha frente situada no nacionalismo e unha frente situada na esquerda. E para iso expuxemos públicamente, fixemos público que Causa Galiza iba a explorar con todos os axentes e en todos os procesos nos que se deran discusións para a creación dun novo proxecto común, íbamos a estar presentes defendendo a nosa política. Esta aposta foi reforzada no Plenario Nacional que celebramos no 25 de marzo con toda a nosa militancia e con toda a rede de activistas que conforman esta iniciativa popular pola autodeterminación. En ese Plenario Nacional situábamos como un dos elementos fulcrais, un dos elementos centrais que tiñan que definir a nova aposta política deste novo movimento, a asunción de que había un fin de ciclo histórico, que se estaba pechando o ciclo aberto coa transición debido á grave crise política, económica e institucional. E que o novo ciclo político que tiñamos que abrir o conxunto de forzas políticas, forzas sociais, correntes e segmentos cidadanos neste país era situármonos nunha estrategia soberanista claramente situada na esquerda que fora capaz de dar respostas aos retos e as agresións que estamos sufrindo a maioría social, que estamos sufrindo o povo galego. Esa estrategia superadora concrétase, entendíamos que se concretaba na altura nunha acumulación de forzas que explicitara a necesidade de dotar a maioría social galega dun Estado propio. E, polo tanto, a militancia de Causa Galiza durante todos estes meses ven participando no conxunto das asambleas, xa das 43 asambleas que nestes momentos hai ao longo do país, ten participado o conxunto da nosa militancia nestas asambleas e nestes momentos xa hai un documento oficial, unha ponencia que está sendo debatida, que vai ser debatida nas próximas 2 semanas.